Bloque Nacionalista Galego está aquí, dende logo, para expresar o seu apoio incondicional aos traballadores do naval, non? A industria naval para Galicia é unha industria estratégica, un sector absolutamente clave para procurar emprego, non? Apoyamos os traballadores do naval nas súas xustas reivindicacións e exiximos, dende logo, dos gobernos, tanto do goberno da Xunta como do goberno central, que adopten solucións políticas de apoio ao sector naval. O señor Rajoy, que empeza a viaxar a Bruselas con frecuencia, que o faga tamén para pedir, dende logo, solucións a este sector. E aparte, como goberno que son, e dende o compromiso que o Partido Popular tiña cos asteleiros de Ferrol a respecto do dique flotante, que faga realidade as promesas, non? Galiza non se pode permitir a destrución de todo o seu sector industrial. E dende logo, se o Partido Popular, hoxe gobernante na Xunta e gobernante en Madrid, non toma ninguna medida a favor, eso será o inevitable futuro. E o Bloque Nacionalista Galego, de logo, non cree que o futuro do noso país pase por ser un deserto industrial, non? Thank you.